Boas a todos e a todas. Hoxe vamos a ver como se inxire unha letra capital nun documento de Word. Primeiro de todo, que é unha letra capital? Unha letra capital é unha letra de inicio dun parágrafo que é distinta ao resto do parágrafo. Normalmente suele ser dun tamaño moito máis grande co resto do documento. Para inserir unha letra capital, nos vamos a insertar e aquí temos un icono que pon agregar unha letra capital. Bueno, primeiro de todo, antes de agregar a letra capital, temos que seleccionar que letra queremos que sexa a letra capital. Neste caso, a O, seleccionamos a letra O, nos vamos a opcións de letra capital e vemos que temos unha posición que é dentro do texto, outra que é